Ola, que tal? Boas tardes. O campo europeo está en pé de guerra. Bruxelas está colapsada a esta hora pola protesta dos agricultores e gandeiros dos 27 países da Unión. 10.000 manifestantes saíron cos seus tractores á rúa contra o recorte do 20% dos cartos para a PAC e polo acordo que asina a Comisión con Mercosur o sábado, que permite vender máis barato en Europa os produtos da América do Sur. Na movilización houbo incidentes ás portas do Parlamento Europeo. Se pretende crear unha política que deixa de ser común porque vai depender da capacidade económica de cada país para axudar de forma distinta os seus agricultores e gandeiros. Non se competir en igualdade de condicións non nos dá medo, o problema é que eles utilizan unhas reglas moito máis lasas. Alfonso Rueda ofrécelle o apoio do goberno galego aos agricultores e gandeiros e defende apostar pola calidade dos produtos para que triunfen fora de Galicia. Todo o apoio, e se pode ser máis que hubo durante estes anos, o siga vendo coas melloras que haya que facer, pero, dende logo, nin pode disminuir, nin pode decidirse en moi poucos sitios que non coñezan e nunca estiveran cerca dos gandeiros. En Cataluña, os Mossos e a Garda Civil registraron por orde xudicial o laboratorio sospeitoso de ser a orixe da peste porcina. Hai 26 xabarís mortos polo gromo que segue localizado na provincia de Barcelona. Pedro Sánchez evita responder ás ameazas de Santos Cerdán no Senado. Cerdán dixo onte que o PSOE non estaba en condicións de facerlle reproches e hoxe Sánchez contestaba desde Bruxelas a esta advertencia con evasivas. Por razones evidentes, porque estaba viajando a Bruselas, como saben ustedes, no tuve ocasión de poder seguir esa comparecencia, por tanto no sé en qué contexto y en qué coyuntura dijo efectivamente esas palabras Santos Cerdán. O incendio dun piso provocou escenas de auténtico pánico en Ferrol. Este lume rematou con 2 feridos e desaloxos no edificio. Nas últimas semanas xa van varios casos semellantes, algúns con consecuencias fatais. E moito ollo, porque estamos na época do ano na que se producen máis incendios. Nun instante, vemos as causas. Cando pensamos en coidar o cerebro, o máis habitual é falar de memoria, concentración e descanso. Pero non pensamos nos músculos, porén, entrenalos pode ser unha das mellores formas de protexer a nosa mente, como contamos yo durante o informativo. O Celta quedou eliminado na Copa do Rei, caeu co Albacete na quenda de penaltis, unha desfeita a dos celestes nos lanzamentos despois do empate a 2 goles en 120 minutos. 3 tiros e 3 erros. Gueza, Hugo Álvarez e Iago Aspas. Houbo felicidade no Carlos Belmonte e decepción no Celta. Esta tarde o Ourense completa a semana galega de Copa co Athletic de Bilbao no Couto. Espéranos unha tarde de chuvia con avisos nas comarcas próximas ao litoral atlántico. Pola noite irá baixando a cota de neve e pode caer, atención, algunha folerpa na montaña. E moita precaución, xa que o temporal marítimo vai continuar nos próximos días. Veña, imos comezar en directo desde Bruxelas. Os produtores agrarios de toda Europa temen polo seu futuro. Anúncianse recortes nos fondos da PAC e, ademais, este sábado asínase un acordo con Mercosur que creen que vai inundar o mercado europeo de produtos de Sudamérica. María Calvo. Sí, o que queren é que eses produtos que vayan entrar en Europa cumpran coas mesmas regras de produción que a Unión Europea e se exixe a eles. O que queren é competir nas mesmas condicións e, ademais, tamén, como dis, reclaman unha PAC sen recortes, con menos burocracia, con menos controis e que non se bloquee a política de desenvolvemento rural. Esas son as principais reivindicacións hoxe aquí en Bruxelas de milleiros de gandeiros e agricultores de toda Europa. Están aquí representacións dos 27 países da Unión. Medio milleiro de tractores colapsan agora mesmo o centro da capital comunitaria baixo un amplo despregamento policial. De feito, tratan de chegar á fronte ao Parlamento Europeo, onde ali hai moita presencia policial e xa nos din que están soltando gases lacrimóxenos. Moita tensión agora mesmo, nos estamos nunha zona un chisco máis segura, pero xa ven, estamos rodeados de tractores e así durante toda a mañá colapsada a capital comunitaria nun día clave porque
porque hoxe aquí celébrase o Consello Europeo cos principais líderes da Unión que van a decidir precisamente polo futuro do campo europeo. Houbo momentos de tensión entre manifestantes e policía. Unha movilización que bloquea Bruxelas, a primeira, pero os agricultores advirten que non será a última se as institucións europeas non atenden as súas demandas. Porque se volvemos a enfrentarse cos agricultores, se quere guerra, vai a ter guerra. Esta idea da Comisión de reducir os fondos, de bloquear as políticas de desenvolvemento rural, ligando as políticas de inmigración, etc., nos parece que é unha puñalada definitiva á agricultura e á gandeiría galegas. Os agricultores rebelanse contra a nova política agraria común que prepara un recorte do 22% no presuposto. Son 900 millóns anuais menos para España e iso denuncian os agricultores mentras se incrementa o gasto noutros ámbitos como o militar. Se pretende crear unha política que deixa de ser común porque vai depender da capacidade económica de cada país para axudar de forma distinta os seus agricultores e gandeiros. A nova PAC está no punto de mira, pero tamén o acordo co Mercosur que apoia a España. Europa debe abrirse a estos acuerdos comerciales, particularmente con una zona que es muy próxima a España. Pero rexeitan os agricultores porque elimina arancéis e vai permitir que entren produtos máis baratos de América do Sur. Sí que nos dá medo, sobre todo, non competir en igualdade de condicións non nos dá medo. O problema é que eles utilizan unhas reglas moito máis lasas que as que temos en Europa e iso sí que nos preocupa. Países como Francia ou Italia móstranse reticentes a este acordo co Mercosur que aínda debe recibir o visto e place do Consello e do Parlamento Europeo. Alfonso Rueda asegura que a Xunta seguirá defendendo en Bruxelas que se manteñan os fondos específicos para o sector primario. O presidente di que os gandeiros e os agricultores necesitan recursos para seguir modernizándose e poder competir con mercados que non teñen tantos controis sanitarios como o europeo. Nin pode disminuir, nin pode decidirse en moi poucos sitios que non coñezan e nunca estiveran cerca dos gandeiros, cerca das granxas, tomando decisións en base a cadros económicos, nada máis, e outras necesidades que tamén as haberá, pero isto sigue sendo unha necesidade que das que máis iguala e dá riqueza a Europa. En España tamén lle preocupa o sector primario o gromo de peste porcina de Cataluña. Hoxe a Garda Civil e máis os Mossos de Escuadra registraron o laboratorio do que se sospeita que saíu o virus. Tratan de saber se houbo unha fuga biolóxica de material infectado. Os rexistros ordenounos un xulgado de Sardañola que investiga un presunto delito contra o medio ambiente nunhas instalacións que son propiedade da Generalitat. Os casos de peste porcina en Cataluña teñen consecuencias tamén para o sector porcino galego. Nas granxas de Galicia hai 1,5 millón de porcos. As perdas con esta crise non cesan e son de 1,5 millóns de euros cada semana que pasa, segundo os datos do propio sector. Por agora só hai casos en Cataluña. O gran risco para a expansión da peste porcina en Galicia é a presenza de xabarís no monte. O sector pídelles ás consellerías do Medio Rural e do Medio Ambiente medidas para reducir a poboación de porcos bravos, sobre todo nas zonas urbanas. Admitir certas variedades de caza que ahora mismo non están admitidas, como é a caza de rececho, a caza ao salto, permitir que se cace durante todo o ano, buscar algunha modalidade que se adapte ás zonas periurbanas para poder reducir a poboación de xabariños ás zonas. O Banco Central Europeo mantén os tipos de xuro no 2% e a cuarta vez consecutiva que decide non tocalos. O organismo que lidera Christine Lagarde considera que a inflación está controlada. O pasado mes de novembro o IPC situouse na eurozona no 2,1%. Mañá reúnense o PSOE e Sumar para intentar pechar a maior crise que vive a coalición no que vai de legislatura. Yolanda Díaz reclama unha remodelación do gabinete que o presidente non está disposto a facer. Esta mañá Pedro Sánchez chamou os socios a manter a calma e a centrarse no que os une. Pese a esas discrepancias, yo creo que hai muchas cosas que nos unen. Este venres medirase a saúde da coalición nunha reunión de partidos, sen ministros polo medio. Pediron aos deputados de Sumar como Toni Valero molestos coa reacción do PSOE ante os casos de corrupción e de acoso. Y es que el Partido Socialista se tiene que poner a la altura de la crisis que ha surgido en su seno
Cree sumar que a inacción do PSOE engorda a Vox, argumento que rebate Sánchez. Nada tiene que ver con la acción del Gobierno de España, tiene todo que ver con el blanqueamiento que la derecha política y mediática está haciendo de Vox. E ante a crise interna, pulla de Podemos. Yo, si le hubiera dado carta blanca al PSOE, también estaría preocupada. Velarra da por morta a legislatura, tamén García Paje. Creo que más que ciclo político lo que tenemos hoy es un ciclón judicial. No centro dese ciclón, Santos Cerdán, que aproveitou a súa comparecencia no Senado para reprocharllos que eran compañeiros de partido que lle deran as costas. Mejor solo que mal acompañado. Pues eso. Un día despois replicanlle as dirixentes do PSOE en Valencia. Está solo porque merece estar solo. Cuanto más lejos, mejor. Mentre Sánchez esquiva a pregunta. No tuve ocasión de poder seguir esa comparecencia. Outro que pasará pola Comisión do Senado será o expresidente José Luis Rodríguez Zapatero. O PP quere saber su relación opaca con la dictadura de Maduro, su papel en el rescate de Plusultra. Noutro caso no que se investiga a Begoña Gómez hai novidades. O actual delegado do Goberno en Madrid, Francisco Martín, queda fora da causa. Xa non está imputado. A Garda Civil investiga o roubo de votos por correo das eleccións deste domingo en Extremadura. Ocorreu nunha oficina de correos da localidade de Fuentes de Cantos. Houbo, ademais, 2 tentativas máis noutras localidades. Xunto aos votos tamén levaron cartos. O Partido Popular puxo denuncia na Xunta Electoral e pide que se garanta o dereito ao voto dos afectados. Alguien está dinamitando los cimientos de nuestra libertad. Nos quieren silenciar. Quieren elegir por nosotros, quieren robarnos nuestro futuro. Y yo desde luego no voy a quedarme callada mientras pisotean los derechos del pueblo extremeño. No lo vamos a permitir. Unha denuncia por agresión sexual a un menor sacode Vox. Dimitiu o responsable de redes da formación da Abascal. A vítima tiña 16 anos cando supostamente ocorreron os feitos. Acusa a Javier Esteban de acoso sexual e de tocamentos e di ademais que ten coñecemento de polo menos 2 menores máis que sufriron abusos semellantes. Pueblo que sabéis que es un pueblo de 1.600 habitantes, sino toda la comarca. A Xustiza investiga o alcalde de Jérica, unha vila de Castelló, polos delitos de agresión sexual a 2 menores. O Partido Popular pediu a súa suspensión inmediata de militancia e cesouno na Deputación de Castelló, onde exercía como asesor. Y sobre todo porque no estamos acostumbrados a ver niños de esas edades. No PSOE galego, as denuncias por acoso están reabrindo as feridas internas e provocando unha auténtica guerra de faccións. Gonzalo Caballero arremete contra a alcaldesa da Coruña e o alcalde de Ares carga contra a dirección do PSOE e exixe tamén dimisións. Besteiro intenta calmar os ánimos convocando un comité nacional. Reabren as feridas internas do socialismo galego. O detonante as denuncias de acoso contra José Tomé. Nas redes sociais o alcalde de Ares defende o protocolo antiacoso, pero lamenta que estea en mans de verdadeiros inútiles. Exixe dimisións. Escribe literal, é unha vergonza todo, están acabando co PSOE, vano deixar como a un soar. Críticas que se suman ás da alcaldesa da Coruña, a primeira en levantar a voz. ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están los hombres feministas? Ela encabeza un manifesto crítico que xa recibiu máis de 1000 apoios. Para algúns, unha manobra sospeitosa que ela nega unha e outra vez. Y es abonarse a una teoría de la conspiración que desde luego no tiene pies ni cabeza. Mensaxe que non calou nalgúns sectores. Gonzalo Caballero, ex líder do PSDG, considera a Rei parte da desfeita histórica do socialismo galego. A dirección reitera: actuouse con rapidez, en horas, actuouse con responsabilidade. En a contorna de Besteiro sospeitan que estamos diante dunha operación de derrubamento. É por iso que o luns vai a reunir a executiva co obxectivo de convocar o Comité Nacional Galego, máximo órgano entre congresos. Polo tanto, aí os nosos militantes, as nosas militantes, terán a oportunidade de falar. Creo que se fose coherente coas expectativas que o propio PSOE ten despertado neste tema, o señor Besteiro non estaría aquí. A idea de Besteiro non é esa. 3 bombeiros de Santiago incorporáronse hoxe aos servizos sen cobrar para evitar deixar sós os únicos 2 compañeros que estaban de servizo. A situación de falta de efectivos de seguridade na capital galega podería solucionarse pronto. Bombeiros, policías e Concello chegaron a un principio de acordo sobre complementos e horas extras. Falta agora que o ratifiquen en asemblea.
Peores perspectivas ten o conflito dos médicos co Ministerio de Sanidade. Dúas das organizacións que os representan levantáronse da mesa de negociación e anuncian novas mobilizacións. Acusan a ministra de Sanidade, a Mónica García, de dinamitar o diálogo. Aunque la adrenalina de la situación de urgencia te hace reaccionar ante una situación crítica, aunque lleves 20 horas sin dormir, eso repercute al final muchísimo en nuestra salud y puede que en algún momento, por la falta de sueño y por el cansancio, tomemos decisiones que no sean la óptima. A onda da gripe está nun nivel medio en Galicia e esta fin de semana vai haber de novo vacinacións de maiores de 60 anos. O sistema sanitario adáptase estas semanas para atender os doentes con máis complicacións. Hai que esperar unos días, pero bueno, en este momento a tendencia é decrecente, ¿no? Hospitales están respondendo, ¿no? Isto dificulta moito a actividade cirúrxica porque al estar a varios máis ingresos, sobre todo en xente maior nos hospitales, pues tes menos camas, ¿no? Para poder pues facer as cirurxías, ¿no? Pero bueno, en este momento os hospitales están respondendo ben. A Consellería de Sanidade e a Deputación Provincial de Ourense asinaron un convenio de colaboración para que pacientes do Sergas con distintas patoloxías poidan participar de forma gratuita nos programas de fitness terapéutico que se imparten no Pazo dos Deportes Paco Paz. E falando de deporte, ollo porque os últimos estudos sobre adestramentos de forza apuntan a que sacar músculo non só mellora a saúde física, senón que tamén protexe o cerebro. Mónica Fernández. Si sabeno ben, nos gimnasios onde o adestramento de forza xa é unha actividade imprescindible con moitos beneficios para o corpo, pero tamén para o cerebro. Atención, porque está comprobado que o músculo é capaz de mellorar a memoria, reducir a inflamación e frear o envellecemento cerebral. Durante anos asociamos o exercicio físico principalmente co corazón e coa estética, pero hoxe a ciencia apunta a un beneficio moito máis profundo. Adestrar os músculos tamén adestra o cerebro. Quitas moito estrés de encima, ansiedade, saes moi relaxado. Sempre salgo aquí con máis energía, entonces pues física y mentalmente sales como nuevo. Tengo una descarga muy buena, ¿no? La mente da una relajación muy buena. Durante o adestramento de forza, os músculos liberan mioquinas, sustancias que favorecen a creación de novas neuronas, melloran a memoria, a concentración e protexen as células cerebrais. Es verdad que el incremento del trabajo de pesas, o lo que es el trabajo de carga, influye un montón a nivel hormonal en el cuerpo. Entonces, una vez que subes el nivel hormonal en el cuerpo, la regeneración celular se incrementa muchísimo. Por eso los beneficios son mucho mayores con el trabajo de carga. Por se non fora suficiente, tamén axuda a previr enfermidades. Melloras moito a conectividade cerebral e o que é máis importante, que xa está publicado, eso sí se pode facer e podemos retrasar 10 anos a aparición da demencia. Beneficios para o corpo e a mente, pero canto hai que adestrarse para conseguilos? A persona que ya hace actividad física, lo ideal, 3 veces a la semana. En conclusión, un cerebro exposto a un adestramento de forza será máis resistente ao deterioro cognitivo, máis plástico e máis capaz de manexar o estrés. En Santiago acaba de celebrarse a entrega de premios Exceleite que recoñecen as mellores explotacións gandeiras de leite cru en intensivo, extensivo e ecolóxicas. Uns galardóns para poñer en valor o sector e reivindicar que somos a 9ª rexión produtora de leite en Europa. Nese acto, Alfonso Rueda brindoulles apoio para os retos que teñen por diante, como as ameazas sanitarias ou a falta de remuda xeracional. Os transeúntes que paseaban hoxe pola rúa Alcalde Lens da Coruña levaron un bo susto. Un home perseguiunos cun coitelo ata esta rúa de Barcelona. Nuns intres contámoslles máis. Os aeroportos galegos van cubrindo pouco a pouco o oco que deixa o recorte de Ryanair. No de Santiago acábanse de anunciar 3 novas rutas a partir da próxima primavera. Sabela Romar. Novas rutas que, como se están anunciando agora en tempo de Nadal, é moi posible que para moitos lle sirva para solicitar esas viaxes na carta aos Reis Magos e poidan aparecer quizáis baixo a árbore de moitas casas. Os que teñan esa sorte van poder viaxar directos desde aquí, desde Santiago, a Marrakech,
a Ibiza e a Xerez. Será a partir do 30 de maio con Vueling e eses billetes xa están á venda. Estivemos mirando na páxina web de Vueling e, por exemplo, ir de aquí de Santiago a Marrakech o 30 de maio sai por uns 50 euros, o 3 de xuño 43 euros, o 7 de xuño 37 euros. De volta, pois uns 40-50 euros de media por billete. Voar a Ibiza é posible a partir do día 2 de xuño, os xoves e os domingos. E hai billetes, atención, desde aquí, desde Santiago, voo directo por 18, 20, 25 euros. Algo máis caro sai a ruta Xerez-Santiago, Santiago-Xerez, que rolda os 90-95 euros. Esas son novas rutas que se suman a rutas xa tamén novas anunciadas estas últimas semanas que sairán e teñen destino aquí Santiago de maneira directa, como son Dublín e tamén Nova York. Xornada complicada ao longo de toda esta tarde, especialmente no mar, ondas que poderán superar os 6 metros, pero tamén teremos chuvia e vento, refachos que xa en algúns puntos superaron os 140 km por hora. Nuns minutos, todos os detalles. A preocupación pola inseguridade cidadá na Coruña avívase despois do asalto a 2 persoas na rúa Barcelona. Hai un detido que intentou fuxir cando o pillaron na Allada. Andrea Otero. Sí, todo comezou na rúa Alcalde Lens, onde un home de entre 40 e 50 anos perseguiu varios transeúntes cun coitelo. Esta xente puido escapar por unhas escaleiras, pero o suxeito continuou atemorizando xente nesta rúa de Barcelona. Aquí mesmo ameazou un traballador da limpeza. Foi tamén aquí nesta rúa de Barcelona onde se desprazaron as patrullas policiais que o levaron detido. Iso sí, descoñecemos as motivacións do ataque deste suxeito. Tamén na Coruña estamos pendentes da autopsia ao home de 35 anos que faleceu no medio dunha operación policial. O informe dos axentes apunta a unha morte natural, pero a familia cree que a intervención policial foi excesiva. A intervención policial tivo lugar neste inmoble do barrio dos Castros a madrugada do martes. Daquela, un home de 35 anos chegaba á súa casa e comezou a petar nas portas e no ascensor vociferando. Os veciños alertaron á policía. Estaba colocado, sí, estaba en su casa. No estaba molestando a nadie. Estábamos en casa, se iba a hacer un bocadillo, y entonces llegó la policía, yo abrí la puerta y él quiso salir sin más, o sea, sin el cuchillo ni nada, y ya lo redujeron, le dieron con la porra. Y en el momento que una persona no se está revolviendo y está quieta, no veo la necesidad de seguir golpeándole y sin que siga respirando con ese ensañamiento como lo que hicieron. Segundo o informe, o que tivo acceso á Televisión de Galicia, cando a policía chegou á vivenda, viron un home que atravesaba as presas o corredor e saiu contra os policías esgrimindo un coitelo e abalanzándose sobre eles. Nun momento dado, o home caeu ao chan e coa intención de evitar a súa incorporación, propinaronlle un golpe na sufraxe dunha das pernas. Para reducilo, segundo recolle o informe, empregaron 2 cadeas unidas e colocárono en posición de seguridade. Mentres agardaban pola ambulancia, o home comezou a atoparse mal e a esvaecerse. É aí cando a policía intenta sen éxito reanimalo. O informe fala dunha morte natural. Y lo sentaron y él ya no tenía ni pulso, ya en el suelo, ya estaba inconsciente. Y lo único que pedimos es que se haga justicia y que esto no quede impune porque no fue una muerte natural, ellos lo han matado. Un xulgado da Coruña é quen se encarga da investigación, a máis estáse á espera da autopsia que será a que axude a esclarecer o caso. A autopsia confirmou que a muller asasinada este domingo na súa casa da localidade sevillana de Algaba recibiu máis de 400 coiteladas. O presunto asasino confesou ante o xuíz a autoría do crime. É un home de 31 anos o que a vítima lle alugara un cuarto. Alegou que consumira haxix e cocaína. Tras tomarlle declaración, o xuíz mandou a prisión. Un familiar dos Piturro está entre os detidos na última operación antidroga na provincia de Pontevedra. Hai outros 5 arrestados máis, un deles en Francia. Está previsto que mañá pasen a disposición xudicial. Todo apunta a un golpe importante. A lei do silencio imponse a nivel oficial porque a operación segue aberte baixo segredo de sumario e entre a veciñanza porque viron pero non miraron. Pero todo apunta a un golpe importante. Hai 6 detidos, un deles en Francia e 14 rexistros en vivendas de Cambado, Redondela, Pontevedra, Cangas e en Vilanova de Arousa, quizáis o que espertou máis expectación. 3 furgóns de policía e que fixeron un cacheo aí nun garaje, pero eu non vin nada, nin si levaban a alguén ou
Si houbo detencións, en concreto en Vilanova 2 en distintos edificios e en distintas partes da vila. 2 homes os que coñecen polo nome e polo alcume, tamén porque directamente ou a través de familiares teñen negocios na vila, e polos antecedentes. Os 2 teñen un pasado ligado ao narcotráfico polo que cumpriron condena, aínda que non parecía que andaran o mesmo, segundo se di hoxe. Un dos arrestados é familiar do Espiturro, do clan que supostamente quedara desartellado nunha operación de hai 2 anos, pero que á vista dos feitos podería seguir coleando. Somos todos conocidos do mesmo pueblo. Estamos falando de que fai moitos anos había persoas moi que se dedicaban a eso en grandes cantidades e agora, pois non sei xa o nivel que teñen. A falta de información oficial todo apunta a un golpe nos graos intermedios das organizacións, pero a operación segue aberta e non se descartan novidades. 5 dos detidos van pasar mañá a disposición xudicial en Cambados. O sexto, arrestado en Francia, renderá contas diante das autoridades do país. A operación policial contra unha das maiores fraudes no sector dos hidrocarburos en España permitiu bloquear 12 millóns de euros e intervir coches e reloxos de luxo, inmobles e un taller de armas. Un taller de armas, por certo, clandestino, concretamente en Ávila. A través da operadora Biomar Oil, o grupo criminal desmantelado ofrecía produtos a prezos moi por baixo do mercado e non ingresaban o IBE que cobraban. A fraude achégase aos 300 millóns de euros. Hai 8 persoas detidas e outras 10 están sendo investigadas. Aí asusto en Ferrol polo incendio no 5º andar dun edificio do barrio de Ultramar. A orixe do lume puido estar nunha estufa de gas. Por sorte, todo quedou nun susto. Os veciños puideron desaloxar a tempo. As lapas destruíron o cuarto onde se iniciou o lume, pero o fume si causou máis estragos. Foi contra as 4 da tarde cando os inquilinos do 5º andar deste inmoble da Rúa Sánchez Calviño saíron correndo e deron a voz de alarma. O lume devoraba un cuarto anexo a unha galería e as lapas saían polas fiestras. Algúns veciños desaloxaron as vivendas e outros quedaron confinados seguindo instruccións dos servizos de emerxencias, como os da vivenda contigua, que se illaron no balcón. Un vecino que non sabemos quen é, tienen que salir, que está ardiendo o edificio. Nosotros intentamos salir, pero cando chegamos aquí xa nos fixeron volver para a casa e cerrar as portas. Estábamos nosotros desaloxando pola nosa conta, pero depois a policía díxonos que volvéramos cada un pos pisos, que cerráramos as portas, que non iba a ser tan grave a cousa. Viñaron os bombeiros enseguida, estuveron traballando, en canto puideron airear e enfriar o OS, pois xa nos dixeron que podíamos subir hasta ahora. Unha estufa de gas puido ser a causa do lume. Pode ser que a estufa poidera prender nalgún material inflamable e que a bombona pois se vira afectada bastante pola calor, ou puido ser un mal funcionamento da propia estufa. As lapas só destruíron o cuarto onde se orixinou o lume e a galería anexa, pero a calor e o fume causaron máis estragos no 5º andar. E atención a este dato, en decembro e xaneiro concéntranse o 20% dos incendios en vivendas de todo o ano. Hai causas estruturais como as deficiencias nas instalacións eléctricas ou a denominada pobreza enerxética, pero tamén hai precaucións que podemos tomar nas nosas casas para evitar que prenda o lume. Cando pasa o lume e o seu efecto devastador, bombeiros e policía científica estudan as causas e atopan patróns. Xa era bella, estaba ben arregladiña, pero claro, é antigua. Moitos incendios aparecen en casas de aldea con estrutura de madeira que axuda a propagar as lapas. Na orixe pode haber unha instalación eléctrica deficiente ou sobrecargada. Hai bastante cableado derretido e vemos que hai unha estrutura de adornos navideños, non? Eses adornos foron a causa do lume que hai 10 días deixou unha persoa morta e 5 intoxicadas en Palas de Rei. Hai que ver que estean homologados e, sobre todo, apagados cando non estamos na casa. Tamén hai que estar atentos ao resto de aparatos eléctricos, pero non só. Este ano levamos 3 víctimas, temos que ter moito cuidado. Bastantes incendios relacionados co feito de facer a comida, incendios en campana extractora, que despois se van ao resto da cociña, e despois incendios relacionados cos sistemas de calefacción, caldeiras, ou algún caso braseiro. A chimenea de leña. Facer mantemento e limpeza de chemineas e campas é outra das recomendacións, e tamén vixiar as ventilacións para evitar intoxicacións por monóxido de carbono, nestes meses que concentran case unha cuarta parte dos incendios en núcleos urbanos.
Tamén un incendio, neste caso nunha hamburguesería, obrigou os bombeiros a intervir hoxe na Coruña. O lume comezou no cadro eléctrico ás 6:30 da mañá. Houbo que cortar o tráfico na ronda da Casa do Mar para facilitar o traballo dos bombeiros. En Madrid, os bombeiros sofocaron outro incendio declarado esta mañá nun concesionario de vehículos de Alcobendas. O lume destruiu por completo un dos coches e causou danos menores nos dous máis próximos. A rápida intervención dos bombeiros impediu que o lume se estendese ao resto do local, unha nave duns 1000 metros cadrados chea de vehículos. Non foi a única incidencia na Comunidade de Madrid. En Parla, 3 persoas quedaron feridas na explosión dunha vivenda. 2 intoxicáronse co fume e unha terceira sufriu un traumatismo cranial. O interior da vivenda quedou totalmente estragado. Agora os bombeiros tratan de aclarar que foi o que causou o estourido. Se han comenzado a trabajar de manera paralela en 2 acciones diferentes. En primer lugar, poniendo a salvo a todos los vecinos de las plantas superiores y colindantes a la afectada con el confinamiento de las mismas, y por otro lado, un equipo ha accedido al interior de la vivienda y ha procedido a llevar a cabo las tareas de extinción de la zona que estaba ardiendo en su totalidad y que ha originado daños importantes, como digo, en la entrada principal de la vivienda. Estes son días de moito tráfico e tamén de moitas comidas e reunións en que se consome alcohol. A combinación é moi perigosa e preocupa a falta de concienciación que hai a estas alturas. Un 19% da poboación confesa que no Nadal colle o coche despois de beber alcohol, é dicir, case 1 de cada 5. Sobre todo despois das ceas de empresa en fin de ano e na Noiteboa. E ollo porque o alcohol está detrás de máis da metade dos accidentes mortais que se producen en Galicia. O exceso de velocidade tamén dispara o risco de accidente. Na Costa da Morte xa están funcionando os novos radares de tramo, despois de que a DXT instalase esta semana a sinalización obrigatoria. Un deles está situado na estrada que une Malpica e Carballo, entre a Filgueira e a recta de Seixas, nun tramo limitado a 90 km/h. O outro está no concello de Dumbría, na comarcal que vai a Fisterra. Aquí a limitación é de 80. Os dous tramos son coñecidos por concentrar moitos accidentes con feridos graves e falecidos. É certo que ten unha secuencia de curvas bastante sinuosas e para nós a nivel estadístico, así rememorando un pouco, pois todas as incidencias que tivemos, si é certo que ao longo de todos estes anos sempre hubo bastantes accidentes en esa zona. Algúns deles, pois, cas consecuencias máis graves como ser un accidente mortal. E moita atención, se conducen pola autovía Santiago-Noia porque hai retencións importantes á altura de Bertamiráns por mor dun accidente. O coche quedou boca abaixo, pero por fortuna non hai feridos graves. A chuvia está complicando hoxe moito o tráfico, así que teñan moita precaución. A maioría dos conflitos son económicos. Unha derrama que a xente non está de acordo en que se faga. Yo tuve el caso de una comunidad hace unos años, pues que un señor había puesto un cepo, no lo quitaba y al final el juez le dijo que tenía que quitarlo. A maioría dos conflitos veciñais quedan nun intercambio de palabras máis ou menos hostil, pero ás veces escalan ata a denuncia xudicial. Algúns deles a conta do aparcamento, por exemplo, por deixar o coche asomando fora do sitio ou por ocupar a praza con cousas variadas. Despois, imos ver algún caso. Xa temos en riba e vai ir a máis unha nova fronte que trae chuvia e vento forte. O refacho máis intenso anotárono en Viveiro, concretamente 142 km/h. E tamén hai aviso en todo o litoral por temporal no mar. Demetrio Morenza. Sí, está ahora mesmo activo ese aviso laranxa por ondas de ata 7 metros aquí en Callón, por exemplo, agora mesmo, como poden comprobar, a forza do mar estáse notando con esas ondas e con esa forza que se está a ver agora mesmo. Dicíamos que hai ese aviso laranxa en toda a nosa costa e tamén hai aviso amarelo por chuvias intensas, rexistros que poden chegar ata máis de 40 litros e os ventos, refachos de vento, como apuntabades agora mesmo, que xa registraban esos máis de 140 km/h na zona da Mariña de Lugo e no resto de toda a nosa comunidade. Eses refachos de vento tamén superarán 80 km/h, así que moita precaución ao longo de toda esta tarde por eses posibles accidentes de tráfico. Extremen a precaución a hora de ir co coche e tamén nada de achegarse ata rompentes, porque hoxe o mar está bravo.
En días como hoxe o mar convértese nun vistoso espectáculo. Así o disfrutaban algúns espectadores esta mañá na costa de Baiona. Pero o mesmo pasa en todo o litoral de Galicia por mor de ventos que superan cando menos os 80 km por hora no sur e ata 140 en zonas altas do norte da Coruña e Lugo. Sí, aquí cando peta, peta duro. Do que dá por todos os lados. Por todo notase moito xa nas olas e eso. Si, hoxe parece que vai ser un día de recoller terraza, atar todo e... Peta forte en todas as zonas costeiras, polo que está activado un aviso laranxa por ondas de máis de 5 metros, pero os efectos do vento nótanse tamén en terra. Sobre todo cando estás parado, cando estás, bueno, que a xente sube e baixa, notas ese movimento que parece que van nunha lancha. Eu creo que vai ir a peor hora porque xa pola noite xa houve un poquinho de vendaval, ahora xa tuve un poquinho susto que me marchou unha silla volando. A máis do aviso laranxa no mar e o amarelo por vento na costa e zonas altas, nesas áreas de terra hai que sumar tamén o aviso amarelo por chuvia, que se espera que descargue con forza esta tarde, con previsións de 15 litros por metro cuadrado nunha hora e acumulados de máis de 40 en 12 horas. Así que o máis aconsellable é ser precavidos. Ben, a ver, eu por fora estou pouco. Estando na casa. E como moito, se pode, mirar o espectáculo pola ventá. O temporal non só azouta a costa galega, todo o litoral norte da península está en aviso laranxa. Estas son imaxes de Santander, ondas de ata 5 metros que golpeaban hoxe o seu litoral. Pola tarde a situación empeorará e poderán aumentar ata os 7 metros. O aviso laranxa por temporal marítimo tamén está activo en Asturias e no País Vasco. E vexan a imaxe impresionante que deixan as chuvias dos últimos días na illa de Hormuz, en Irán. Parecen fervenzas de sangue, pero en realidade é a auga da chuvia tinguida co mineral de ferro que abunda nese solo. Esa mestura transfórmase nunha riada de cor carmesí brillante que vai desembocar no mar. Este fenómeno repítese con frecuencia e, de feito, este punto da costa recibe o nome de Praia Vermella. Un xulgado de Vigo confirma a condena a un home que aparcaba invadindo a praza de garaxe dun veciño. É un motivo habitual de conflito. Algúns coches sobresaen das liñas e tamén hai xente que garda moitas cousas nos garaxes, o que ás veces provoca as protestas dos demais. Hai que buscar sitio. A lei non proíbe guardar cousas nun garaxe, só se son obxectos molestos ou perigosos. As limitacións case sempre están nos estatutos de cada comunidade. Casi todos os edificios modernos, os de antes non limitaban. E de aí que realmente se entras nun garaxe e miras que casi todo o mundo ten a colchoneta da playa ou a tenda de campaña e non son cosas que se poidan limitar sin acordo da comunidade. Sí tenemos muchos casos de la gente que guarda pues una tabla de surf, un kayak, gente que tiene incluso como trastero, tiene allí ha hecho un altillo, ha puesto... Yo tengo una comunidad que tenía una bombona de butano en el trastero, o sea, en el garaje, perdón. Pero algúns saense das liñas. En Vigo un xulgado acaba de condear un veciño por invadir o espazo doutro. Ademais, tiña bicicletas nunha zona común. A veces sabemos que las comunidades, los coches grandes, pues al final sobresalen medio metro o tal, pero bueno, siempre con un cierto solidaridad o intentar aparcar bien. E polo xeral, hai que recomendar a un cliente de que non vayas abusando, porque non che van a dar razón no xulgado. Despois, cada cliente vai por libre. A maioría dos xuizos entre veciños son por asuntos de cartos, débedas, derramas ou obras feitas sen autorización. Creemos que vai ser un bo día grande para disfrutar do fútbol. Hai que disfrutalo porque isto só pasa unha vez na vida. Fame moitísima ilusión que veña o meu equipo de toda a vida a nosa cidade porque é a primeira vez que vou poder ver en Ourense. Os afeccionados do Ourense Club de Fútbol e os do Athletic de Bilbao, que tamén ten peña na cidade das Burgas, agardan ilusionados o encontro desta tarde con motivo da Copa do Rei. Na contorna do Couto, bares e negocios prepáranse para recibir os visitantes ante a previsión de encher o estadio. Mañá tarefada na contorna do Estadio do Couto nas horas previas dun encontro que xera expectación na cidade. Hai que disfrutalo porque isto só pasa unha vez na vida.
Agardan a chegada duns 400 afeccionados do Athletic Club de Bilbao. Ampliáronse as bancadas e hai espazo para preto de 8.000 persoas. Todo un espectáculo para a cidade a golpe de xoves. Ya pasaron por aquí Oviedo y Girona, tuvimos la suerte de pasar de ronda con nuestra gente y nada, pues a intentarlo hoy otra vez, lo que te decía, la ciudad está patas arriba. Bares e negocios da contorna do estadio agardan unha tarde animada e prepáranse para recibir a afección. Van a vaciar neveres, van a pasárselo bien. Moita xente cando marcha pregunta por produtos típicos da zona para levarse. O ambiente ten estado máis ao redor do estadio, este repartiu máis á xente polo barrio completo. Neste bar quedaron os da Peña do Athletic para xuntárense antes do partido. Algúns veñen de Verín, a Peña de Dani Vivián, de Astorga, Ponferrada, Bilbao, por suposto, e tamén da propia cidade de Ourense. A alegría, va a haber moi bon rollo, somos xente así moi animada, que é un bo ambiente, non buscamos problemas, só disfrutar do fútbol. Para os seguidores de Ourense será tamén unha ocasión para presumir de cidade. Sí, claro, é unha boa cidade para disfrutar, para ver e coñecer que Galicia é impresionante. Agardan repetir o éxito contra o Girona que levantou o estadio hai só 2 semanas. Na Galega xa está todo listo para celebrar o Nadal. A partir de mañá prepárense para vivir 3 semanas que non van esquecer xa máis, porque traemos unha programación de ensoño. Aquí lles vai un pequeno adianto de todo o que ven. Chega a mellor época do ano a Galega, o Nadal. E non hai Nadal sen baile. Mañá estreamos o videoclip de Nadal, onde vos sodes os protagonistas. O día 22 agardamos celebrar contigo que che tocou o gordo. E, se non toca, poderás matar a pena con Atrápame se podes. E a volta a casa de Rodrigo Vázquez. E para a noite boa, propuxémonos que ningún galego cee só. Así que comparte coa nosa familia da tele un encontro inesquecible na gran cea de Nadal. O día de Nadal temos o mellor regalo preparado. Volve a Sala G para elixir o mellor dúo da historia. Quen gañará? Juan Pardo ou Pucho Boedo. E para ter sorte no 2026, a nosa recomendación é comer as uvas na casa, na Praza do Obradoiro. Eva Iglesias será unha das anfitroas. Pero que 3 presentadores máis acompañarán? O día 5, a ilusión encherá as rúas coa chegada dos Reis Magos, que recibiremos cun despregamento de medios sen precedentes para contarche todos os detalles. E rematamos como empezamos, bailando, pero desta volta coas celebrities. Este Nadal víveo todo, e víveo no teu fogar, a Televisión de Galicia. Xa lo vamos contando neste telexornal, temos un día certamente complicado, o litoral galego xa está en aviso de nivel laranxa, acción combinada do vento do mar de fondo, imaxes en directo en Fisterra, onde chove con intensidade en toda a provincia da Coruña e tamén de Pontevedra, e imos precisamente a provincia de Pontevedra ata Sanxenxo, fíxense as pingueiras que temos na cámara situada ali, moita precaución nas próximas horas, con avisos non só no litoral, polo vento e tamén polo mar de fondo, tamén polas precipitacións, e non quero esquecer dos fortes refachos de vento que aínda nas próximas horas poden deixar velocidades superiores, golpes de vento superiores aos 80 km por hora. Durante a mañá chegaron aos 140 en áreas do litoral norte, precipitacións, como ven, xa desta hora máis cuantiosas na metade máis occidental, por mor desa fronte moi activa que irán barrendo Galicia nas próximas horas, con ese vento do sur e con temperaturas, a verdade, que están en ascenso. Xa tivemos que modificar os valores porque están por enriba do previsto, por riba dos 15 graus nalgúas cidades galegas, mesmo rozamos os 20 na Mariña, pero con este panorama a verdade é que non son demasiado significativas. Como sempre, despois de Terio e información deportiva, falamos da fin de semana, falamos da neve, que se está previsto un aviso pro sábado. Os científicos que estudan a poboación de osos polares no Canadá están abraiados con este descubrimento. Unha femia que tiña só unha cría apareceu de repente con 2 e chegaron á conclusión de que a segunda criatura é adoptada. De momento non saben que foi da nai biolóxica dese osiño, pero tivo moita sorte porque o de adoptar é un comportamento que é bastante raro nestes animais. Veña, hoxe imos despedirnos cunha visita ao mercado de Nadal de Shanghai, na China, unha feira inspirada na que abundan por Europa Central, pero que incorpora tamén tradicións e estéticas máis orientais, e que, como ven, atrae milleiros de turistas e de veciños. E con ela terminamos por hoxe. Que teñan unha moi boa tarde. Ata loguiño.